este balanzo do goberno Feijó existe outro modelo, o cambio real que preconiza o Bloque Nacionalista Galego. Para nós, o ensino público será prioritario. Nese sentido, marcámonos como obxectivo ir incrementando o investimento en educación até atingir o 6% do Producto Interior Bruto. Marcámonos como obxectivo un plan de financiamento que reforce o ensino universitario até acadar o obxectivo de que o investimento no ensino universitario represente o 1,5% do Producto Interior Bruto do noso país. Para o Bloque Nacionalista Galego será total e absolutamente prioritario a potenciación da rede pública dos centros estritamente públicos, reducindo de xeito progresivo os concertos co ensino privado. E, por suposto, rescindiremos de inmediato os concertos que cos centros que practican a segregación por xéneros, a separación entre nenos e nenas, porque nestes tempos retrógrados do Partido Popular queren que retornemos aos tempos do Instituto Masculino e do Instituto Femenino. Faremos unha aposta decidida pola mellora da calidade educativa, repoñendo as prazas de profesorado que foron destruídas polo Partido Popular, a efectos de mellorar a ratio profesores-alumnos, a efectos de conseguir un obxectivo fundamental para a mellora da calidade educativa, que é procurar unha atención personalizada adecuada ás características singulares de cada alumno. A hora de mellorar a calidade do noso ensino público, restituiremos os programas de gratuidade dos libros de texto a través de programas de aluguer de préstamo dos mesmos. Marcámonos como obxectivo asegurar prazas de comedor en todos os centros, mellorar o transporte escolar, apostar por unha política ambiciosa de becas para os estudantes e para as familias. E, por suposto, derrogaremos o decreto mal chamado de plurilingüismo, ese decreto da vergoña contra o galego, e daremos impulso decidido á promoción do galego como lingua vehicular do ensino no noso país. En definitiva, o BNG fará unha aposta decidida polo ensino público, unha aposta decidida por unha economía baseada no coñecemento, para o cal o ensino e aposta pola investigación é total e absolutamente imprescindível, pero ademais faremos unha aposta decidida pola mocedade, porque apostar polo ensino é apostar pola mocedade, é apostar polo futuro do país, é apostar por un modelo de país donde os coñecementos da mocedade revirtan no país onde a mocedade teña asegurado un dereito básico e elemental, poder desenvolver o seu proxecto vital na propia terra, tendo un traballo digno na propia terra. Pido vos o vosso apoio neste pouco tempo que queda até a xornada do domingo, porque, creedeme, o escenario está total e absolutamente aberto, e canto máis reforcedes a posición do BNG, máis seguro é que o Partido Popular perda a maioría absoluta e que se inicie o cambio real tamén no ensino que necesita o noso país. Moitas grazas.